A metade dos nenos galegos veu con piollos a casa? A metade, o 50% dos nenos e nenas galegas entre 3 e 12 anos tiveron piollos algunha vez, e se non os tiveron, moi probablemente van os ter dentro de nada porque están outra vez remontando os piollos. É un pouco estacional, entre primavera, verán, outono, así que están aí a puntiño xa de chegar a casa coa típica nota de ou polo grupo de WhatsApp do cole hai piollos na clase e xa todos os pais entran en pánico. Non me extraña. Pois a ver, imos a darlles unha serie de tips. O primeiro, Héctor, pódese facer algo na prevención? Sí que é certo que podemos facer algo na prevención. Hai un mito moi grande, ademais, que decía que temos aquí, por exemplo, que o do vinagre. Sí, saía tamén na rúa. Xusto que lle botan vinagre na cabeza nos nenos porque din que así non collen piollos. Isto é totalmente falso. Claro, que pasa? Que o vinagre ule moi mal. Como ule moi mal, ninguén vai xogar con ese neno, porque ninguén se vai querer arrimar ese neno polo mal olor que desprende, e claro, non vai coller piollos, pero non colle piollos... Pero tampouco amigos. Porque non xoga ninguén con el. Entón tampouco imos facer eso. Hai outros repelentes que sí que poden facer, que sí que poden funcionar ben. Pois temos, por exemplo, para previr os piollos, temos o aceite de árbol de té, que non os trata, pero sí pode ser bo para previlos. Estamos vendo aí o de lavar a roupa, non? Claro, isto sí que no caso de que alguén teña piollos ou alguén teñamos algún caso preto de piollos, sí que temos que ter moito cuidado cos peites, coas gorras tamén, non intercambiar entre os nenos, ás veces cambiar esas gorras ou incluso compartir o cepillo, compartir o peine, porque sí que ao final poden acabar collendo eses piollos. Incluso tamén, se hai algún caso na casa, por exemplo, pero os pais todavía non o tilleron, porque é doado que os nenos acaben contaxiando os pais, temos que ter cuidado con onde pousou a cabeza ese neno, porque ao final a roupa de cama, as toallas, poden acabar contaxiando os piollos. Vale, e unha vez que os piollos entran no fogar, querido Héctor... O pánico. O pánico, e que facemos? Claro, porque además, primeiro que temos que facer, sobre todo cando nos avisan do cole, hai piollos na clase, ou pensamos que o neno pode ter piollos, hai que miralo, hai que observalo. Hai que ir parte por parte, dividir como a cabeza en distintos sectores e ir pouco a pouco observando ben a ver se hai ou non hai. É moi habitual que vexamos xa ou o piollo por ali correteando, que xa dá un pouco de cousa, ou incluso os ovos, eses típicos ovos que aparecen aí que ao cabo duns días darán lugar a eses piollos. Así que hai que tratar, aí sí que hai que ir xa á farmacia e comprar un pediculicida, que son os produtos que temos, diferentes tipos de produtos, para tratar eses piollos. Os máis novedosos que temos agora e que son os que están funcionando moi ben, as siliconas. Temos dimeticona, temos diferentes tipos de siliconas, que é un produto moi espeso que o que fai é afogar o piollo. E iso como se aplica? Pois collemos o produto directamente, lavamos primeiro a cabezo pequeno e unha vez lavada, botamos o produto directamente no cabelo, cubrindo todo ben. Como se fose un champú. Como se fose un champú, que cubrindo ben toda a zona, masajeando un pouco para que cubra ben todo, porque o que vai facer é o espiráculo que ten o piollo, que é un buratiño polo que respira, tápao, deixa o taponado. Entón, o taponar ese espiráculo, o piollo acaba morrendo deshidratado e de fame. Claro, o piollo morre e solta, é a forma de acabar con el. E logo, importantísimo, aínda que apliquemos o produto, pasar este peine especial que teño aquí que se chama liendrera. Liendrera. É importantísimo e esencial. Por que? Porque o que vai facer o produto é matar o piollo, pero non mata os ovos. Os ovos van seguir na cabeza, os ovos non van caer e ao cabo duns días van nacer novos piollos. Así que é moi importante, eses ovos hai que sacalos a man, non queda outra. Temos que ir pasando este peite especial con estas púas metálicas, o ideal é o de púas metálicas e microacanaladas, e ímolo pasando e imos retirando a man eses ovos por toda a cabeza, retirándoos ben dende a raíz ata as puntas. Eso sí, importante, non secar con secador, porque se secamos a cabeza con secador eliminamos todo ese efecto residual do pediculicida e logo, máis ou menos os 7-10 días, volver a repetir o proceso de aplicar o produto e pasar o peine para retirar todos eses... Madre mía, pero vaya vía crucis, non? O dos piollos. É complicado acabar con eles porque incluso ás veces cando xa logras acabar con eles, o neno volve a contaxiarse por outro neno que acaba tendo piollos no colexio ou nas actividades extraescolares, así que realmente son moi habituais, pero sí que costa un pouco acabar con eles. E hai algo máis que podamos facer para acabar cos piollos?
pois realmente non temos moito máis Teñen que cohabitar estes métodos, é sempre. dicir... Podemos usar ou ben a siliconas, ou ben a permetrina, ou ben o alcohol bencílico. Hai 3 tipos de produtos que son os principais e os que realmente funcionan para matar os piollos. A permetrina é máis o que se levou o usou toda a vida, é un pouco máis de antes, máis de toda a vida, que sí que funciona, pero sí é certo que adoita crear máis resistencias, é dicir, hai piollos que xa aprenderon a defenderse da permetrina. Claro. Entón, claro, dependendo da clase de piollo que teño o noso neno, se é moi piolloso, pois pode acabar sendo resistente á permetrina. Entón, eu o que recomendaría é ir directamente ás siliconas, que de momento non hai piollos que saiban defenderse das siliconas, así que coas siliconas e importantísimo a liendrera para ir retirando todos eses ovos, porque senón os ovos eclosionan e seguimos tendo máis piollos. Pois xa nos desmontaches un mito, Héctor, que eu, por exemplo, descoñecía do vinagre, non? Eu que pensaba que era eficaz, pero imos a repasar máis, non? Que a xente, algún deles saiu aí na rúa, bueno, pois que están errados, non? Aquí temos, por exemplo, os piollos saltan e voan, que iso non é certo, parece ser. Para nada, nin saltan, nin voan, nin van correndo dunha cabeza a outra. Os piollos contaxanse dun neno a outro por contacto, directamente. E por que os adultos non temos tantos piollos como teñen os nenos? Pois porque no día a día, cando nos relacionamos entre os adultos, non andamos pegando as cabezas uns aos outros normalmente, non? Pero si os nenos, pois xogando, van pegando as cabezas e por contacto ou incluso intercambian unha gorra. Mira que gorra tan bonita. Claro, que aquí dun temos, neno que a outro, sincelo. gusta xa miña gorra, deixo xa non sei que, Claro. entón ao final acabamos contaxiando eses piollos dun a outro, pero nin saltan, nin voan. E ademais, moi habitual, prefiren sempre as cabezas limpas, porque isto normalmente os piollos asocianse a un neno sucio, un neno que non se lava, un neno, ai mira que non lavan o neno, que mala hixiene teñen na casa. Para nada, todo o contrario. O piollo vai ir correndo a esa cabeza limpa, porque se un pelo sucio vaise a agarrar peor e vai ademais vivir peor aí, vai vivir mellor nunha cabeza limpa. Pois moi interesante isto. Logo, o dos animais. Os animais non transmiten piollos? No, os animais non van transmitir os piollos aos nenos, ou seja que realmente aí non temos que apartar nin o gato, nin o can, nin nada. Non ten a culpa o can nin o gato dos piollos do neno, os piollos traenos do colexio probablemente. Pois que interesante. Logo, o do vinagre xa contamos que non é unha boa opción. Vas a illar o neno do resto, pero nada máis. E logo, lavar ben a cabeza é suficiente para acabar cos piollos? Claro, porque moitas veces a xente di, bueno, con auga os piollos afogan e soltanse. Non é certo, os piollos ao contrario, cando notan auga na cabeza, o que van facer é agarrarse todavía con máis forza e cerrar o espiráculo ese que teñen, o buratiño ese polo que respiran, péchano, agárranse aí hasta que pasa auga, e cando pasa auga xa, eles xa siguen aí vivindo. Así que a auga, o lavado normal, non é suficiente para acabar cos piollos, así que nada, empeza a temporada de piollos, hai que ir á farmacia, non? E comprar esta serie de produtos. Estar moi atentos ao produto é imprescindible ao E peite. os síntomas que dará o neno, que imagino que o rascado é fundamental. Picor e rascado. Si é certo que vai depender un pouco do neno. Hai nenos que lles pica moito, nenos que lles pica un pouco menos, especialmente por detrás das orellas, na parte de detrás da cabeza. Se vemos que o neno, aínda que non diga nada, está aí rasca que rasca, imos botar un ollo, porque igual aí ollo piollo. Ollo piollo.